Comezamos. Novo capítulo de contraste entre o PSOE e o PP sobre o estado da legislatura. Pedro Sánchez amosa a súa disposición a repetir como candidato en 2027 e di que confía na inocencia do fiscal xeral do Estado. Pola súa parte, Núñez Feijóo sostén que o listón ético do PSOE está no subsolo e que a xente necesita un cambio para superar a situación actual. Pedro Sánchez mantén inalterable o discurso. Nunha entrevista en El País di que non contempla eleccións anticipadas malia o bloqueo de Junts. E non só iso, aposta por repetir como candidato. Anunciar que efectivamente doy ese paso y que en 2027 me presentaré a la reelección. Desde luego el Gobierno de España, en aquellas cuestiones que tienen que ver con nuestra completa competencia, hemos cumplido con Junts y con el resto de grupos parlamentarios. Tamén expresa a confianza no fiscal xeral do Estado, máis aínda di despois do visto no seu xuízo. La verdad se acabará imponiendo y la verdad es que el fiscal general del Estado es inocente. Mentres, Núñez Feijóo clausuraba o Congreso do Partido Popular en Andalucía. Insistiu en que o goberno do PSOE o da corrupción e da mentira. Dixo que o acontecido esta semana resume a situación do Executivo en 4 vertentes. 1. El fiscal general del Estado en el banquillo del Supremo. 2. A un ministro reconociendo que mintió con sus vínculos con una trama corrupta. 3. A un socio del gobierno confirmado que se acabó la legislatura. Y 4. A la Audiencia Nacional abriendo una investigación sobre la financiación ilegal del partido del gobierno. Conclúe o líder do PP que con este relato do acontecido en calquera país europeo o primeiro ministro tería caído. Sinala tamén que o maior desafogo será gañar electoralmente e gobernar. Hoxe, día da patroa de Madrid, numerosos políticos coincidiron na misa para pedir os favores da Virxe da Almudena. Entre eles a presidenta da comunidade, Isabel Díaz Ayuso. Que haya prosperidad para todos, que crezcamos en convivencia, que no nos perdamos. Y luego, sobre todo, que atendamos siempre a la gente más vulnerable, especialmente a la que está sola, por cualquier motivo. Minutos despois destas declaracións, a presidenta madrileña tiña que abandonar en ambulancia a misa da Almudena por unha leve indisposición. Así o confirmaron fontes do seu equipo. Onte tampouco puido participar por motivos de saúde no Congreso do PP andaluz, que reelixiu a Juanma Moreno como presidente dos populares andaluces. Os reis de España, Filipe e Leticia, viaxan cara a China, na que será a súa primeira visita de Estado a este país. Os reis manterán un encontro co presidente Xi Jinping, así como actos de índole económica e cultural, entre eles a visita a Chengdu, a capital da provincia de Sichuan. A despedida oficial con honores militares tivo lugar no aeroporto de Baraxas. A visita servirá para mellorar as condicións de acceso das empresas españolas ao mercado chinés, ademais de seguir impulsando os investimentos do xigante asiático. A familia real británica presidiu en Londres os actos do Día da Lembranza, que se celebra cada segundo domingo de novembro na honra dos caídos nas guerras e conflitos, tanto do Reino Unido como de todas as nacións da Commonwealth. O rei Carlos III e mailo primeiro ministro Keir Starmer estiveron á cabeza da homenaxe. Bolivia dá un xiro despois de 20 anos de hexemonía da esquerda. O novo presidente, o centrista Rodrigo Paz Pereira, nado en Compostela e de nai galega, tomou posesión este sábado. Nacido en Santiago, no 1967, Paz Pereira viviu na súa nenez en polo menos unha decena de países debido a que os seus pais foron perseguidos durante os gobernos militares. O novo xefe de Estado ten presente a súa herdanza española e a súa familia galega, ca que ten unha vinculación moi directa, segundo comentou nunha entrevista o mes pasado. Nas Filipinas se evacúan 1 millón de persoas ante o impacto dun gran supertifón, o segundo que afecta ás illas no que vai deste mes. Chamado Fungwon, as previsións indican que chegará con ventos de 185 km por hora e refachos de ata 230. As chuvias serán intensas e haberá marusías ciclónicas. As autoridades ordenaron o peche de escolas e oficinas gobernamentais na illa principal de Luzón, mesmo en Manila, onde se cancelaron unhas 300 voos. As Filipinas ainda non se recuperaron do paso de Kalmaegi, que deixou máis de 220 mortos. 3 persoas morreron e 15 quedaron feridas en distintos incidentes por golpes de mar en Tenerife este sábado, nunha xornada con avisos por fenómenos costeiros. Este era o momento en que as emerxencias canarias trataban de auxiliar 10 persoas arrastradas á auga por un golpe de mar en el puerto de la Cruz.
Todos presentaban traumatismos por golpes, pero unha muller estaba en parada cardiorrespiratoria, e malia que trataron de reanimala, só puderon certificar o seu falecemento. Na Guancha, un home foi arrastrado tamén polas ondas e os servizos de emerxencias só puderon certificar o seu falecemento. Noutro incidente en Tangana, 6 turistas franceses quedaron feridos tras caer tamén a auga. E os socorristas da praia de Granadilla localizaron o cadáver dun home aboiando no mar. Habían cometido desgraciadamente la imprudencia de acercarse al malecón que hay en el puerto de la Cruz para ver el espectáculo de olas de hasta más de 4 metros. Fueron cogidos por lo que se llama un golpe de mar y fueron lanzados todos al océano en una zona orográficamente llena de rocas, todos prácticamente con impactos. De volta a Galicia, esta madrugada un kamikaze circulou en sentido contrario pola autovía A6 e chocou cun microbús á altura de Guitiriz. Grazas á manobra do condutor do bus, o sinistro non foi tan aparatoso, pero deixou persoas feridas. Xoel Rodríguez. Sí, David, todo aconteceu a uns minutos da unha desta pasada madrugada e foron varios os particulares precisamente os que deron aviso o 112 pola presenza dese vehículo que circulaba en sentido contrario en dirección a Coruña por esta estrada A6. Uns minutos despois, á altura do kilómetro 534, o condutor dese coche batía contra un microbús que cubría a ruta entre Mondoñedo e Vigo e que levaba a unhas 20 persoas no seu interior. Por sorte, o condutor do autocar puido manobrar para evitar que o impacto fose maior e as 20 persoas que ian no seu interior finalmente resultaron ilesas. Malia todo, si houbo que atender e trasladar a un centro hospitalario a 5 pasaxeiros. O único ferido neste accidente foi o condutor do propio turismo, que foi tamén atendido polos servizos sanitarios e posteriormente trasladado a un centro hospitalario. Ata aquí desplazáronse axentes da Garda Civil de Tráfico, tamén do GES de Curtis, de mantemento desta autoestrada e efectivos sanitarios. Un turismo a contramán pola autovía da Barbanza en 2019 gravado desde outros vehículos que circulan correctamente. É o que se chama un kamikaze, un condutor temerario que por despiste ou por consumir drogas ou alcohol en exceso entra por un lugar indebido nunha vía de alta capacidade. Non son casos extraordinarios. A habilidade dos outros condutores logra en ocasións evitar a colisión, pero poucas veces rematan sen danos. As consecuencias dun choque frontal adoitan ser graves, en ocasións mortais. Circular a contramán é unha infracción moi grave, castigada con multa de 500 euros e a perda de 6 puntos do carné. No caso de que se considere condución temeraria, supón penas de cárcere de 6 meses a 5 anos e a retirada do permiso de conducir por un período que pode chegar aos 10 anos. O aumento de casos de gripe aviaria en Europa e o feito de que Galicia sexa paso de aves migratorias fai que se endurezan as medidas a partir de mañá para atallar esta enfermidade. Dende xaneiro hai 11 concellos nos que xa estaban as galiñas confinadas, son os que poden ver neste mapa en cor vermella. En menos de 24 horas súmanse 29 máis os que están marcados aquí en cor laranxa. Imos ver onde se concentran a meirande parte destas novas zonas. Andrea Otero. Sí, efectivamente, como ben dis David, se dende o mes de xaneiro eran 11 os concellos afectados por este confinamento para paliar esa gripe aviaria. A partir de mañá sumaránse outros 29 de especial vixilancia. A maioría deles sitúanse na zona atlántica. Por exemplo, aquí en Sanxenxo xa levan dende o mes de xaneiro con ese confinamento, pero outras zonas da contorna como Pontevedra ou mesmo Meis a partir de mañá tamén terán que cumprir con esas exixencias do goberno e da Xunta. E por que esa zona atlántica? Pois porque é unha zona onde cobra especial importancia esa migración das aves. Tamén ter en conta que a partir de mañá serán unhas 30.000 as galiñas que se verán afectadas por esas medidas e tamén a ter en conta que dende o mes de xullo ata o mes de novembro detectáronse 9 focos en Galicia, así que a partir da mañá se detecta algún caso máis de contagio, vería que avisar as autoridades competentes que procederían a sacrificar todos os componentes do galiñeiro. O humedal Lumia Grove, que é parada das aves migratorias, entonces ao final estamos sempre en máis alerta polo tema das aves. De feito, eu a rede teño aposta todo o ano as galiñas. Unhas veces pois salen afora e outras non, pero depende da situación da emergencia que haxa sanitaria nese momento.
Xa escoitaban, sobre todo, a medida principal é a de confinarse, que nunhas horas moitas galiñas terán que, como dicimos, confinarse. Esa é a medida principal, queda prohibida a cría ao aire libre a gas que se coloque en teas paxareiras. Esa é unha das primeiras medidas. Imos ver outras, porque esta non é a única. A clave, sobre todo, está en evitar ese contacto entre aves silvestres e aves de curral. Outra das medidas é a prohibición de dar auga procedente de depósitos aos que poidan acceder aves silvestres, polo tanto, moito ollo cos bebedoiros. Non se permite tampouco a cría conxunta con gansos e patos, teñen que estar separados e ben diferenciados. E, por último, as aves de curral non poderán asistir a feiras e mercados, algo que, por certo, xa está en vigor pola problemática da dermatose nodular. Por suposto, calquera sospeita de ter un posible caso sempre compre comunicalo aos servizos veterinarios oficiais. Imos agora con máis cousas, imos falar dun artigo que está sendo case de auténtico luxo. A carne de tenreira, que como dicimos comeza a ser de auténtico luxo. Os prezos subiron en toda a cadea, dende a orixe. Vámoslo ver perfectamente neste gráfico. Suba de máis de 400 euros polos acabados de nacer ou máis de 600 neses tenreiros que teñen máis de 50 días. E isto só, como poden comprobar, en 6 anos. En Galicia temos unha das ISP máis enlleiras de todo o país, pois os datos asustan tamén na rubia galega. Atendan, porque, por exemplo, a suba é aínda maior. Nalgúns casos multiplícanse por 3, porque temos moita demanda e pouca oferta. De feito, o prezo en canal de ISP en 3 anos aumentou un 30%, case 2 euros o kilo, de 2022 a 2025. Por suposto, esta suba tamén chega o noso peto. Nos primeiros 6 meses do ano, a carne de vacún foi a que máis aumentou o seu prezo, 14,5% no IPC. Hai varias causas detrás deste problema, pero a realidade é que se queremos comer tenreira, hai que pagala. Iria Soengas. Si, é que xa custa topar carne de tenreira nos mercados a menos de 20 euros por kilo. O prezo do vacún incrementouse un 12% no que vai de ano e dos produtos que máis soben na cesta a compra. Os expertos falan dun desequilibrio no sector, mentres que a demanda dos consumidores se mantén, diminúe o número de cabezas de gando bovino, especialmente aqueles animais dedicados ao engorde. Galicia perdeu máis de 30.000 vacas na última década e, ademais, incrementaronse as exportacións de carne a outros mercados de Europa e do norte de África. Os becerros duplicaron o prezo nas poxas nos últimos 6 anos e o que supón maior rendabilidade para as explotacións implica un problema nas contas dos fogares. A carne é unha proteína esencial na dieta, pero a de vacún vai camiño de ser un produto de luxo. O prezo duplicouse en 6 anos e encarece a cesta da compra. A carne está carísima. Os solomillos, que é o que suelo comprar eu pos chavales, está en... Levo algo, pero está cara, sí, sin lugar a dudas. Sobre todo de ternera. Bueno, vamos, sí, que hai que comprar, que non cando se come carne, pero hai que... está caro. A produción de vacún pasa por un momento histórico en Galicia. Os gandeiros, que non hai moito tiñan problemas para vender os becerros, agora danlle saída a prezos rendibles. Desde hai un ano e medio para aquí é unha suba constante. Unha suba de, casi diría que mes a mes. Os importes que perciben polos animais xa duplican ou mesmo nalgunhas categorías triplican os rexistrados en 2019. A demanda de carne nos mercados mantense o tempo que se reduciu a cabana de gando vacún e que soben os custos de produción. As granxas cerraron, non abren, menos ahora, porque ningún negocio vai abrir cando está no seu top máis alto, cando costa máis crear o negocio, non vai abrir. Entonces, isto vai seguir sendo así, creo que vai ser a peor, porque ninguén se quere estar aquí comprometido 365 días ao ano. Nesta escalada de prezos tamén inflúe o incremento das exportacións de carne española a mercados europeos e do norte de África. Mal ano pro sector vitícola na provincia de Ourense. O balance final da vendima reflicte un descenso do 11% da produción con respecto ao ano pasado. A denominación de orixe do Ribeiro foi a máis prexudicada, cunha caída dun 27%. Atribúeno a varios factores, dende a perda de superficie productiva ao mildio e o estrés hídrico pola seca deste verán. En Valdeorras, os incendios arrasaron unhas 30 hectáreas, ao redor de 400.000 kilos de uva. Na Ribeira Sacra, a caída de produción foi menor. En Monterrei, incluso tiveron unha colleita histórica, superando os 8 millóns de kilos pola ampliación da superficie cultivada.
Cifra histórica na denominación de orixe das Rías Baixas. Recolléronse este ano preto de 48 millóns de kilos, un 12% máis que na campaña anterior. Consideran que esta vendima histórica permitirá aumentar as vendas tanto no mercado nacional como internacional. A variedade albariño segue sendo a maioritaria, con case o 97% da uva recollida. Ducias de barcos saíron a primeira hora da mañá dende o Porto do Grove no comezo da campaña da Centola. As previsións son optimistas e esta noite recollerán as redes para xa mañá conseguir o mellor prezo na poxa da lonxa. Apenas rallaba o día e varios barcos partían do Porto do Grove para botar os miños, as artes de pesca que a partir desta medianoite poderán recoller e comezar así oficialmente a campaña da Centola, unha das máis importantes do ano pro sector e tamén para as festas do Nadal. Pertencentes á Cofradía do Grove sobre 50, a maioría daqui do Porto do Grove, pero outros tanto de Pedras Negras como de Porto Meloxo. Cada barco está autorizado a recoller 35 kilos e outros 35 por cada mariñeiro a bordo. En principio as condicións meteorolóxicas apuntan cara a unha boa captura. A partir de mañán sí que dá moito mar de fondo, dá revolvedura, que é o que fai que se mova marisco, sí. O ano pasado, o primeiro día de lonxa, acadouse un prezo de 27 euros kilo. Mañán serán os compradores os que decidan na poxa o futuro da campaña. Esperemos que os compradores que veñan con ganas, nós sabemos que vai haber xente de Asturias e de Lugo a comprar, máis os de sempre de por aquí, e o mercado está demandando o Centola, entón eu penso que sí, que ha de haber precio. Centolos e centolas son os verdadeiros protagonistas das festas do Nadal e adiantar ou non a súa compra dependerá da evolución do prezo na campaña. Eu recomendo que no momento que poidan o que lle guste que os compre. Despois, se hai moitos e queren congelar algúns para Navidades, como mellor despois nas Navidades, pois igual andan a 40 ou 50 euros o kilo, aí xa depende do bolsillo de cada un. Tras varios meses de veda, os barcos volverán sair esta noite, pero xa desta vez para recoller os froitos da intensa espera. Tráfico inicia mañá unha campaña especial de vixilancia do transporte escolar nas estradas de Galicia. Comprobarán que tanto autobuses como condutores cumpran ca norma, que inclúe, entre outras obrigacións, a necesidade de que os menores vayan acompañados por unha persoa debidamente cualificada nos desplazamentos. Trátase dunha campaña de especial trascendencia na nosa comunidade. Somos a comunidade con maior número de roteiros escolares de España, con 3.800 liñas activas e 90.000 usuarios diarios. O 90% dos accidentes que se producen durante o transporte escolar teñen lugar no momento de subir ou baixar do vehículo. Os condutores debemos ter o coche a punto todo o ano, pero convén ser especialmente coidadosos con vistas ao inverno, sobre todo en relación ao estado dos neumáticos. Hoxe repasamos cun mecánico o que é preciso revisar para circular máis seguros no tempo das chuvias e o frío. Estamos en tempo de revisar os nosos coches para encarar a temporada de inverno con maior seguridade ao volante. O bo estado dos neumáticos é unha das condicións imprescindibles. O número un máis importante son os neumáticos que estén en bo estado para evitar, sobre todo, facer aquaplaning. Cando a estrada está seca, pois o coche agarra moito máis que cando está mollado. Unha boa posta a punto pasa igualmente por revisar o sistema de freos. Estén en bo estado, tanto pastillas, discos e, sobre todo, tamén que funcione o ABS máis o SP. Podes ir por unha zona seca e encontrarte de repente cunha zona mollada, no cal o ABS é fundamental para evitar esa trabada dos neumáticos. Débense comprobar tamén o líquido anticonxelante, os limpa-parabrisas e a iluminación. No inverno circulamos máis tempo de noite e con peores condicións de visibilidade. A batería tamén é moi importante porque tamén en inverno pois podenos deixar, as temperaturas afectanlle bastante e podenos deixar tirados. Entón é moi importante sempre verificar o estado da batería e o amperaxe. Pola súa experiencia, neste taller creen que a maioría dos condutores galegos son precavidos. Polo menos na miña contorna sí que veñen e miran e fan un chequeo en inverno sempre. Santiago de Compostela acolle na Cidade da Cultura unha nova edición da Feira Farway, Fórum do Camiño de Santiago, que reúne, co apoio da Xunta, profesionais do Camiño na antesala do Xacobeo 2027. Na inauguración participaron, entre outros, o director de Turismo de Galicia, o deputado delegado dos Camiños de Santiago na Deputación da Coruña, a alcaldesa de Santiago e os 3 codirectores do Farway. Esta é a 6ª edición desta feira bianual que se celebra dende este domingo ata o 11 de novembro. Participan máis de 200 marcas e máis de 70 expositores. Para que esto sea posible y
Desde a Axencia apoiamos esta iniciativa na que se pon de manifesto todo o que supón o Camiño de Santiago e o fenómeno xacobeo e a profesionalización de distintos sectores, tanto desde o ámbito turístico como desde o ámbito gastronómico. E toda esta iniciativa é moi importante precisamente para que o Camiño de Santiago poida seguir sendo unha das fontes de riqueza máis importantes para Galicia e o noso escaparate internacional. É unha mestura de todas as experiencias que achega o Camiño de Santiago. Nesta feira participan máis de 70 expositores, máis de 200 marcas vencelladas ao camiño e máis de 40 operadores turísticos, tamén de fora de Galicia. De Asturias. Somos una asociación de amigos del Camino de Santiago, de Siero, Noreña y Sariego, y hemos llegado ayer a Santiago desde Oporto. Que conectaba un poco el camino de Finisterre con el camino portugués. Y ahora, la primera vez que venimos a la Expo y a ver, a hacer contactos y conocer, en fin. Esta xornada de domingo está dirixida ao público en xeral, con actividades variadas como obradoiros e catas gastronómicas. Un placer seguir conociendo rutas y cuando tengo tiempo libre conocerlas y seguirlo, ¿no? Entonces hay un interés profesional y hay un interés personal. Me parece una maravilla de feria, está fenomenal y ahora con esta degustación también, mi empresa es de gastronomía, muy vocacionada al área gastronómica y del turismo, así que probando también estas actividades culturales gastronómicas de Galicia. Centos de persoas pasaron xa por esta feira Fairway que xa chegou a súa sexta edición. También estamos aquí como un espacio de promoción de los caminos de Portugal. En la Diputación de Huelva estamos promocionando los dos caminos que recorre nuestra provincia hacia Santiago. Uno es de Huelva a Santiago, el Camino Sur, y el segundo, el Camino del Rocío, que es de ida y vuelta del Rocío a Santiago y de Santiago al Rocío. Esta experiencia reúne ademais co apoio da Xunta numerosos profesionais ata o 11 de novembro. A Ribeira Sacra segue dando pasos para a candidatura como Patrimonio Mundial. Esta mañá organizaron unha andaina entre dúas aldeas, unha no concello lugués de Carballedo e outro da Peroxa, en Ourense. Cristina do Río. O patrimonio arquitectónico da Ribeira Sacra vai máis alá das grandes iconas deste territorio como Santo Estevo ou Santa Cristina de Rivas de Sila. Hai tamén templos parroquiais, pequenos templos que agochan grandes tesouros como o de Temes no concello de Carballedo ou este de Celaguantes na Peroxa. Hoxe houve unha ruta guiada por un arqueólogo na que participaron algúns dos veciños sorprendidos ao descubriren a riqueza que agochaban eses templos cos que conviven a cotío. Ese é un dos obxectivos da candidatura a Patrimonio da Humanidade, o patrimonio vivido. Unha néboa mesta e persistente semella trasladarnos a outra dimensión a que se esconde tras os muros de Santa María de Temes, unha igrexa pequeniña cun pasado moi extenso. Temos un castro, en riba deso temos un mausoleo paleocristián, antes deso temos incluso unha área pagá, cristianismo. Despois deso temos unha igrexa visigótica. Adentrámonos na súa historia da man do arqueólogo que nos ilumina sobre os tesouros que aquí se conservan, como este singular sartego da época paleocristiá grabado en Roma con mármore grego. Decir, aquí había o poder adquisitivo de traer unha peza grabada en Roma con mármore grego hasta Temes, non só o poder adquisitivo, sino as vías para traelo. Sempre se dixo que isto veu polo Miño. Que viñeran hasta por baixo do Pombeiro, no barco, pois tamén que agora non se pasa. Os veciños atenden con atención as explicacións, revélalles historias descoñecidas, pero eles tamén contribúen coas súas, lembranzas de cando estas aldeas tiñan máis vida. Había festas, había festas e ali había festas e a mocedade andábamos dun lado para outro, andando. Andando, volveron percorrer eses camiños que artellan a Ribeira Sacra e as súas xentes. É o que persegue esta iniciativa, amosar o patrimonio a través dos que o habitan. O patrimonio cando se habita, cando nos interpela, cando, digamos, nos enche a emotividade e cando ocupa un lugar central nas nosas vidas e iso que estamos intentando aquí conseguir entre todas. Así arrinca a segunda fase de participación da candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio Mundial.
En Ferrol, unhas 4.500 persoas apoiaron a investigación oncolóxica ca súa participación na carreira en andaina solidaria da Asociación Española contra o Cancro. Os cartos recadados tamén contribuirán a manter os servizos e programas gratuitos que a entidade lles ofrece tanto aos pacientes como aos seus familiares. Predominou a cor verde e tamén unha convicción. Hai que venir, colaborar e participar en todo este proxecto. Hai que estar aí e hai que involucrarse, todos xuntos. Hoxe había que estar no Cantón de Molins para apoiar o labor da Asociación Española contra o Cancro. Porque en todas as familias, neste caso miña nai, e entonces, bueno, é importante participar. Foi unha mañá de emocións que comezou coas probas infantís. A cativada foi a primeira en correr nesta cita imperdible ano tras ano para moitos dos participantes. A verdade é que veño todos os anos e tamén é a única carreira que vou correr. É dicir, me parece máis importante de todas e por eso veño todos os anos. É a única. Un día de fiesta, bien, sí. Venimos toda a familia, bueno, hoy faltan algunos que non pudieron venir, pero bien, venimos sempre, todos os años. Unhas 4.500 persoas marcharon contra o cancro, uns correndo, outros máis a modo, todos sumando pasos para contribuir ao financiamento de proxectos innovadores de investigación oncolóxica. A investigación é moi importante e temos que reivindicar que a política e os políticos traballen para facer máis investigación, non? A asociación quere axudar a alcanzar unha taxa de supervivencia do 70% en 2030. Esta foi a 12ª edición de Ferrol en Marcha contra o cancro. Falando de carreiras, hoxe en Ourense tamén tocou atar as zapatillas, pois ao longo desta mañá a cidade acolleu a 48ª edición da carreira pedestre popular do San Martiño. Este ano bateuse ademais o récord de inscripcións, máis de 10.000 entre as 7 probas que conforman o evento. Así arrancaba esta mañá en Ourense a 48ª edición da Carreira Popular San Martiño, unha das principais citas deportivas do outono en Galicia para que este ano se achegaron á cidade das Burgas máis de 10.000 corredores. Procedentes de todos os recunchos de Galicia e mesmo doutras zonas de España, cada un deles afrontou a proba con expectativas distintas, pero con un obxectivo común, gozar da experiencia. Mi tercer año y preparados para ir a tope. A ver como va a situación e con llegar nos conformamos. A facer tempo, que tamén nos gusta facer un tempo, facela en tempo e tal. A diferencia da pasada edición, desta volta o clima foi favorable e se evitou a choiva. Con todo, os participantes das categorías ás que lles tocou competir máis cedo pasaron algo de frío, polo que os exercicios de quecemento foron ben necesarios. Está a mañá fresquiña, pero bueno, quentamos un pouco e nada. Por lo menos non me llueve, que el año pasado nos llovió, fue tremendo, tremendo. David de la Fuente e Esther Navarrete foron os máis rápidos da proba absoluta, que partiu ás 11 da Ponte do Milenio e concluiu na Praza Concepción Arenal. Non lograron, iso sí, superar o récord histórico da proba, os 28 minutos e 42 segundos establecidos no 2023 por Mohamed El Ghazouani. A Xunta destaca o labor da Asociación Cultural As Xeitosiñas por impulsar a galeguidade en Suiza. O conselleiro de Emprego participou na Festa do Emigrante en Zúrich e destacou os fortes lazos entre ambas as culturas. Actualmente residen máis de 41.000 galegos no país helvético, que conta con 13 centros recoñecidos no rexistro da galeguidade, entre eles o das Xeitosiñas. Sempre é un placer vir a Suiza, onde temos máis de 40.000 galegos e galegas, colaborar coa Asociación Xeitosiñas, porque nos trasladan, como sempre fan os galegos e galegas do exterior, esa galeguidade, ese sentimento de que Galicia ou anacos de Galicia están en calquera parte do mundo onde hai un galego ou unha galega. O Concello de Lalín rende homenaxe ao párroco Marcos Torres, que este mes se trasladará a Melide tras 8 anos de servizo na capital do Deza e outras parroquias da zona. A celebración, unha gran comida de agradecemento, ten lugar hoxe no pabillón municipal da Vila, Nuño Alonso. Sí, esta homenaxe a Marcos Torres xestouse de forma espontánea por iniciativa da veciñanza das parroquias que dirixiu durante os últimos anos. Desta forma, os veciños buscan agradecer os seus esforzos por tracer comunidade na comarca do Deza, ademais do seu traballo pastoral. O día escollido para a celebración deste domingo 9 de novembro coincidiu, ademais, coa súa última misa como sacerdote da zona. Así, Torres despídese do Deza para arrancar a súa andaina como párroco en Melide o vindeiro domingo 16.
Grazas, Nuño. E lembramos agora un pedazo da nosa historia que homenaxe en Viveiro aos 650 falecidos no naufraxio da fragata Magdalena e o bergantín Palomo. Sucedeu hai 215 anos fronte á praia de Covas. Foi o maior accidente que sufriu a Mariña Española e marcou a historia. Moitos restos daquel naufraxio gardanse no Museo Naval de Ferrol. En Viveiro reclaman un museo de interpretación da historia do mar. Este domingo houbo unha misa e un acto ante o monumento aos náufragos no Paseo Marítimo en Covas, co que a Real Liga Naval Española quere lembrar a todos os mariños falecidos na mar con independencia da súa procedencia. A la gente, porque a la gente joven se le pasa, sabe que hay un monumento en los castelos, pero no saben por qué y preguntan. Entonces, pues una manera de decirles que aquí sucedió uno de los mayores desastres, desgraciadamente, de la Armada Española, pues hacemos este homenaje. Nova xeración saiban e de primeira man a través dos seus avós, bisavós, da tradición, non? Que de familia en familia contan de que aquela madrugada do 4 de novembro había un espectáculo lamentable. A praia de Covas sembrada de cadáveres é unha imaxe inesquecible, o sea, unha imaxe que moitos deles non foron capaces de recuperarse emocionalmente porque é moi difícil de dixerir. Atraca en Vigo unha réplica da embarcación ca que Cristóbal Colón cruzou o Atlántico e descubriu América. A Santa María é propiedade dunha fundación sen ánimo de lucro que promove a divulgación da navegación histórica. Xoan Pereira. Si é a primeira escala que a nao Santa María fai en Vigo, ven de estar unha semana en Bueu, a onde chegou tras un longo percorrido por distintos países de toda Europa. A visita enmárcase nas rutas de promoción do patrimonio naval e marítimo español. Esta é unha réplica exacta da nao na que embarcou Cristóbal Colón cando descubriu o continente americano. Foi construída no ano 2018 e pertence á Fundación Nao Vitoria, que posúe outras 3 embarcacións históricas. A Santa María estará atracada aquí no Peirao de Porto Cultura durante toda esta vindeira semana e é visitable de 10 da mañá a 7 da tarde. A nao Santa María, a nave capitana que viaxaba o almirante, foi precisamente a única que non retornou. Si o fixeron as carabelas Pinta e Niña. A Santa María embarrancou en Isla Española e ali foi desfeita para construir un forte defensivo coa súa madeira. Esta réplica viaxa agora polo mundo divulgando a navegación daquela época. Se intentó hacerlo lo más exacta posible, de escala es 1:1 y bueno, es prácticamente el mismo barco. Ha cambiado un poco los materiales, por ejemplo, los mástiles no son de madera como eran antiguamente. 200 toneladas de peso, 28 metros de eslora e 8 de manga. Conta con 4 mastros, 5 velas e 5 cubertas. Este museo flotante recrea as duras condicións de vida dos case 50 tripulantes que integraron a expedición en 1492. Son los diferentes instrumentos que se utilizaban en la época, así mismo como las especias que se encuentran en esa expedición y otra serie de recursos que se utilizan también en la propia construcción de este barco. Empregados da Fundación e voluntarios compoñen a tripulación da nao Santa María, que funciona tamén como buque escola. Pues atender el museo, atender al público que viene y luego en el apartado de la navegación pues colaborar con las labores de seguridad de navegación. Durante a súa estancia en Porto é visitable polo público que atopará máis detalles dunha expedición extraordinaria. Vengo de Venezuela, ver esto mis ancestros que fueron colonos y llegaron aquí y los respeto un mogollón. Dende Vigo partirá cara a Huelva onde pasará parte do inverno antes de iniciar novas rutas de promoción. Esta fin de semana estivemos en Santiago co deseñador e xestor cultural Miguel Leiro. O galego, que recibiu hai 4 días en Madrid o Premio Nacional de Deseño 2025, entende o deseño como unha ferramenta de pensamento. Miguel Leiro veu a Santiago para participar nun foro organizado pola Asociación Galega de Deseño. O creador afirma que o Premio Nacional de Deseño na modalidade de mozos profesionais que recibiu esta semana de mans da Raíña Leticia transmítelle unha mensaxe inspiradora. De que existen posibilidades de éxito que son distintas, que non son trayectorias normativas, ¿no? Entón, creo que iso é moi importante, non só para mí, sino para xente nova. Leiro licenciouse en Deseño Industrial en Nova York e actualmente ten o seu estudio en Madrid. Para el o deseño é unha ferramenta de pensamento. Casi unha forma de pensar, unha ferramenta que poderemos utilizar tanto no mundo real como no mundo digital ou artificial. Dedícase ao deseño de produto, pero tamén traballa como profesor
e o Premio Nacional veu recoñecerlle ademais o seu papel de promotor da Bienal de Deseño e Arquitectura Mairit. Foi un proxecto que evolucionou moi rápido e que tamén ten que ver máis con unha capacidade de facer rede ca xente, de coñecer, de compartir, de convivir sobre o diseño. Leiro naceu en Santiago e asegura que nin o tempo que pasou nos Estados Unidos nin o feito de vivir agora en Madrid rompen o nexo que mantén coa súa terra. Galicia para min é moi importante porque eu traballo moito en Galicia tanto por os meus provedores como tamén fonte de inspiración, tanto no contexto arquitectónico, de diseño, artístico, etcétera, etcétera. O Foro de Santiago veu falar do deseño desde o punto de vista cultural. Actualmente prepara a 4ª edición da Mairit, que se celebrará en maio en Madrid, e o tempo está a desenvolver unha nova colección de mobles.